moi boas. Mirade que vos conto. Vou vos contar o pecado, mais non o pecador. Fai 4 anos, máis ou menos, encarguei unha pandereta. Eu teño 2 panderetas na casa, pero son de 9 farrunchas reforzadas con aro por dentro, polo tanto, son pesadas. Se me fan pesadas, a mí guítame moito manear a pandereta, me acababa aquí coa man. Entón, vin que había un recoñecido artesán, indo hai, que dure moitos anos, e dixenlle, mira, canto vale unha pandereta? Pois vale tanto, pero fai unha pandereta para min, non? E digo, como a queres? Pois, ti mismo, vexo que fai unha pandereta moi bonitas, fai unha pandereta por Hachía, o teu gusto, deixo a ti, vale, moi ben, quedamos así. Os 2 anos, porque este encargo fixeno fai 4 anos, atopeino nunha feira, estaba exponendo nunha festa gaiteira, e fun onde el. E dixo, mira, é a miña pandereta. E digo, coño, ti quen eres? Pois son Hachía, encarguecho a pandereta fai 2 anos. Ah, sí, tal, ten moita prisa? E digo, home, moita prisa non son boas, pero fai 2 anos que encarguei a pandereta, se encarguei porque tiña ganas dela. Digo, vale, tranquilo, champón. Bueno, pasaron outros 2 anos e non sei nada, nin da miña pandereta, nin do carallo do artesán. Contando este conto, así máis ou menos, díxome un paisano, queres unha pandereta livián? E digo, quero. Nunha semana teño xa. Bueno, dito e hecho. Nunha semana chamoume onte, dixo, ven buscar a pandereta, fun buscar a pandereta. E nunha semana teño a miña pandereta livián, a pandereta viuda, vale? Pequena, farrunchas templadas a man, dobladiñas a man, e sona moi cucaz. Facer isto cunha pandereta pesada cóstame moito e cánsame o brazo, entón acabo tirando a pandereta. Unha pandereta livián a min me dá unha semana. Recoñezo que os artesáns tendes moito traballo, e agora diriximos artesáns, tendes moito traballo, iso vos que tendes, hai outros que non teñen, pero coño, a ver, se encargo unha pandereta fai 4 anos, fai 2 anos, digo vos que non teño a pandereta, me dicís se teño prisa, e pasan outros 2 anos, eu penso un pouco ilógico, eu reconozo que me podo despistar de un pedido. Hachía, quero isto, despisteime, coño, tiño encargado, despisteime. En días fagocho, en unha semana, en 15 días, está feito, porque o fallo foi meu, esquecime. Temos que estar un poquinho máis atentos, sobre todo os recoñecidos artesáns. Se me estás a ver e queres facer unha pandereta, faima, que ainda collo a pandereta. Pero, dende logo, hasta ahora doulle gracias ao meu amigo Delfín Caramés de Cotobade por esta preciosa pandereta. Me encanta, cumple o seu cometido, pandereta moi ben feitiña, moi ben rematada, bonita, preciosa, e sona que te cagas. Moitísimas gracias, porque en unha semana resolveche o problema que un gran artesán non me resolveu en 4 anos. E o artesán de fai 4 anos acaba a pandereta, xa que encarguei, quero collela, pajala e cerrar o trato. Veña.